Entre as actividades principais programadas en Lousame durante este Nadal destacan o concerto de Panxoliñas que se celebrará o vindeiro sábado na Igrexa de Tállara, o monólogo na Bizaguel o domingo 22 na Casa da Cultura a partir das 7 da tarde. Aquí está xa a terceira edición do concerto, están dirixidos por Fernando do Campo e participarán tres agrupacións como son o Son do Pote de Lousame, a Dorniña e o Liceo de Noia. Logo tamén o día 22 de decembro vamos a ter tamén na Casa da Cultura un espectáculo que nos presenta Chelo García Naveira, máis coñecida como Naviza Gel, que é unha superheroína rural galega con denominación de orixe protexida e poderes que proveñen do sulfato. O domingo 29, Pablo Díaz impartirá un obradoiro de música para nenos de ata 8 anos. Precisamente os nenos son os principais protagonistas destas festas, polo que o Concello volverá a poñer en marcha o campamento Lousame Concilia, para que os pais poidan compaxinar a súa actividade laboral coas vacacións escolares. O programa de actividades chegará a súa fin coa cabalgata de Reis, que o día 5 pola mañá percorrerá as 7 parroquias do municipio, e o posterior festival para toda a familia no pabillón Pilar Barreiro Senra. Pola súa banda, o Concello de Noia estreará este ano alumeado e decoración navideña. Os adornos que xa locen nas rúas da vila foron confeccionados polos alumnos dos colexios Felipe de Castro, Alexandre Cadarso, María Asunta e Jaime Balmes. Xunto ás creacións dos nenos destacan os 4 grandes elementos decorativos instalados pola Concellería de Comercio: un candil de 4 metros de altura na porta da vila, un banco con neve na Praza do Cantón, un carro con renos na Praza da Constitución e unha gran bola de luz na Praza do Tapal.